Benvidos a un novo programa do Caleidoscopio. Hoxe temos aquí a Ana Miranda, secretaria de Política Internacional do BNG, europarlamentaria, traballadora política incansable. Ana naceu en Cuntis, pero marchou xa de pequena para Vigo. Tes unha doble procedencia, non? Aldeana, urbana. De feito, comentabas antes que os fins de semana marchabades a familia para a aldea. A familia, a avoa e o barril. E o barril. O sea que... Sempre había pues, ese contacto permanente. De Vigo a... Sí, das travesas. Das travesas. Do Santa Irene, do Chouzo, do barrio. Que eu tamén son das travesas. Bo barrio, O melloriño. Bueno, entón marchaches pronto para Vigo, de Cuntis, e despois marchaches tamén para a Europa, para Bruselas. E en Bruselas, pronto, te convertiches na, digamos, que responsable técnica da oficina do BNG, cando Camilo Nogueira obtivo a acta de europarlamentario. Ali, digamos que comezou o teu longo percorrido polo Europarlamento. Nesa etapa iniciática da tua entrada no Parlamento, que nos podes contar? Aquel traballo con Camilo Nogueira? Pois a verdade é que foi unha etapa de moitísima ilusión, non? Era a primeira vez que o BNG tiña un escano no Parlamento Europeo. Todo era novo, todo era ilusionante, queríamos facer daquele escano a referencia de Galiza. Foi unha experiencia enriquecedora, con decir tamén que Camilo é unha grande persoa, e que fixe un traballo inmenso, ademais de facelo con moito rigor, tanto en calidade como en cantidade. Foi unha etapa excepcional, sen dúbida. Se calhar pegouseche algo de Camilo, porque Camilo tamén traballou... Eu creo que a insistencia, que ambos somos moi persistentes, e ademais sempre con optimismo, pensando que nunca podes decair das ideas, e ademais as nosas ideas son tan válidas como as de calquer outro no mundo, e polo tanto, pois, sempre con moita ilusión. Creo que se me pegou esa parte, e o rigor que ten esta xente que tanto tamén loitou por facer unha Galiza diferente, e de querer transformar este país, sen dúbida, non? Nesa etapa que asistiches un pouco ali a Camilo Nogueira, supoño que aí é onde fraguas todo o coñecemento do funcionamento da estrutura, da macroestrutura de Bruselas e do Europarlamento. Eu xa estaba formada o que nos temas de dereito europeo, antes estuve en Lovaina, na Universidade de Lovaina, que é unha universidade moi especializada no tema europeo. De feito, viña incluso moita xente en temas internacionais. Por ali pasou o que é o actual presidente de Ecuador, Rafael Correa. Tiña así moita ollada para o mundo aquela universidade. Entón, coñecía ben a parte teórica, faltábame esa parte práctica que vives en dúbida cando estás nun escano como era o noso, que estaba cheo de vida para querer realmente levar os problemas de Galiza a Bruselas e viceversa, que Bruselas escoitara que Galiza ten máis que un nome, que é unha realidade completa, que é unha nación. Polo tanto, ali coñeces o funcionamento do cerne comunitario, da Comisión. Eu estivera xa tamén con unha bolsa de prácticas no Consello da Unión Europea, no Consello de Ministros, durante 6 meses, no que foi a presidencia alemana, porque daquela non había moita xente que coñecera o alemán. No ano 97, entón coincidira un momento bastante oportuno, non? Entón asistín ao que é a negociación dos fondos europeos de hai 2 períodos, e foi ver como funcionan as institucións por dentro, e logo, sen dúbida, o escano que tivo o BNG entre o ano 1999 a 2004 foi tamén a base de que posteriormente, fundamentalmente na época do segundo escano do BNG, coñecerá moi ben a casa por dentro, moi ben o Parlamento. Non só a casa, senón coñecer o que é a legislación, o que é tamén as persoas, porque ao final as persoas están nas institucións,
E tamén tens que saber moi ben con quen falas, a quen te dirixes, e eso sí que o coñecía, non? Digo con absoluta humildade, pero era certo, non? Eu vou polo Parlamento agora e casi cada 3 pasos vou saudando, non? Porque A nivel de comunicación, non de teño idioma, problema, non tes problema. falo... Quer dizer, non eres como Ana Botella ou Aznar, É verdade que esta xente ás veces deixa un poquinho que desexar e non se saben adaptar ás circunstancias, non? Pois non, porque o galego, sen dúbida, abre moitas portas, abriu máis no sentido de poder falar tamén galego na súa base ampla do galego-portugués na Eurocámara, o inglés evidentemente, o francés como lingua tamén unha das dúas linguas do Estado belga, pois tamén, pero tamén é unha das linguas que se usan nas institucións comunitarias, o alemán e o castelán. Entón, con eso, máis ou menos vas tirando ali. Sí que é curioso que moitos eurodiputados ou eurodiputadas deses grandes partidos que parece que todos saben e non sei que chegan ali e son ignorantes lingüísticos. Eu non digo que as linguas sexan a base de estar no Parlamento Europeo, ni moito menos, pero, dende logo, tamén creo que ten que haber a mínima preparación para que cando vas ali a un trílogo, a unha reunión política, a un debate, pois que poidas tamén ter a soltura noutras linguas. Entón, ás veces ves algúns que foron ministros e, en fin. E para establecer complicidades con outros E forzas vouche poñer un exemplo moi políticas. simpático. Agora, coa negociación do que foi o Fondo Europeo de Pesca, tiñamos unhas enmendas sobre o que é o recoñecemento da pesca artesanal e do marisqueo noso, do noso sector pesqueiro e marisqueiro galego. E resulta que o ponente dese relatorio era un bretón, un deputado bretón do PP. Pois, ao final, falando, e a xente, pois, precisamente ten que falar para dialogar, esa dereita é algo máis democrática que a dereita de aquí, entón, como coincidía o feito desa orixe pesqueira para que te entenderas, ou cando falas de enmendas en materia de fondos de cohesión en alemán con eurodiputados alemáns. Por exemplo, iso é unha complicidade que une bastante, que permite ás veces conseguir cousas. Bueno, supoño que tamén o teu carácter afable, sociable, terá a súa parte de responsabilidade. Mira, entón, nesa fase, e posteriormente, cando xa te convirtes en eurodiputada e tal, que imaxe tiñas antes de chegar e que imaxe te vas construindo daquela macroestructura do Parlamento Europeo? Porque ali, claro, parece como se houbera moita burocracia, que aquilo está cheo de tecnócratas, que a política é máis de gabinete, de salón, que política real. Reciben incluso a esquerda, non? Que parece como que a esquerda europea é así como menos de base, menos real. Sí, a verdade é que cando chegas ali, que tes moitos anos menos, que chegas con esa ilusión de quen aprende e pensa que as cousas do libro son tal cal despois na práctica e ao final ves que non son así, pois daste conta despois da dura realidade, e a dura realidade é que aquelo é un órgano técnico administrativo que é eficaz, funciona dende o punto de vista de eficacia, pero non dende o punto de vista político. Entón, non acada o que debería de ser unha verdadeira Europa federal que dé resposta á cidadanía e aos seus problemas. E, polo tanto, ves que ao final é unha estrutura administrativa que nos roubaron Europa, que nos raptaron a verdadeira Europa que dende os povos queremos construir, que efectivamente o rapto de Europa, e que nos raptaron esa idea e esa forma de facer política por un ente administrativo que posiblemente sí que sexa eficaz, pero que non é político, que non é real para cumplir o que verdadeiramente precisamos hoxe en día nos povos e no conxunto da cidadanía. Entón, foime cambiando moito a idea, quizás era moito máis optimista na construción europea antes, non é que me convertira nunha persoa negativa cara ao proxecto, non, pero esta Europa actual non é a Europa coa que eu soñaba cando fun para ali. Entón, a idea da Unión Europea foi mudando moitísimo tamén na propia vivencia de ver como se xestiona todo, de ver como moitas veces as decisións se toman dende os Estados, dende o Consello e dende a Comisión, fundamentalmente, alleas totalmente á cidadanía, e hoxe en día é polo que teño un punto de vista moi crítico do que é a actual construción da Unión Europea. Pero iso non quita
que non sexa europea, nen ti tamén eres europeo, nen todos os galegos e galegas que nos ven. Somos europeos, temos que reivindicar a condición tamén de europeos, como non, se nós construímos Europa dende o principio, moito antes de que se inventara este invento xurídico-administrativo, máis ben, xurídico-técnico-administrativo, e, polo tanto, non quero renunciar a ser europea. Atrás dese mecanismo xurídico-administrativo, quen raptou Pois, Europa? Quen está detrás deses fios? hai dous pais. E digo dous pais nese sentido. Por unha parte, tes os Estados membros que están sumamente interesados en ter esa superestructura, pero ao mesmo tempo controlala para que sirva a determinados intereses, e aí ves tamén como circula, o que é a libre circulación de mercancías, de capitais, e tamén a un poder de multinacionais económicas que ao mesmo tempo se están lucrando de toda esta construcción. Pero eso non quita para recoñecer que dende hai 50 anos é un proxecto que defende a paz. Eso non quita para recoñecer tamén as bondades do que pode ser a construcción europea. Que pasa? Sí, a paz interna en Europa, ou a solidaridade que puido aportar, pero que acontece? Que foi raptada, que esa idea tan maravillosa que era a Europa dos povos foi raptada precisamente polos egoísmos dos estados centralistas, pola falla de relación coa cidadanía. Entón, creo que habería que voltar a esa idea inicial daquela Europa da cidadanía. Eu lembro que Castelao xa falaba desta idea, deste federalismo europeo. Non hai que ir ao mellor aos países construtores da Unión Europea, senón que nós xa tiñamos un referente histórico do nacionalismo que xa falaba desa creación dunha federación europea. Eu creo que sí que é positiva, pero tal como se foi fraguando e construindo, pois desviouse moito desa idea original, e, dende logo, para as nacións moito máis. Claro, existe un duplo compromiso, entón, na túa participación no Europarlamento. Por un lado, a defensa do país, non? Pero, por outro lado, tratar de contribuir a mudar esa Europa do capital e dos mercaderes. Sí, nós temos moi claramente na presentación da candidatura do BNG ao Parlamento Europeo no ano 1999, no ano 2004, no ano 2009, tiñamos moi claro que a idea sempre era a común, non? Hoxe en día, despois do que estamos vivindo, da crise financiera, económica, ecolóxica, de valores, cultural, que estamos padecendo, moito máis claro, non? Unha Europa dos povos, tratar de construir unha Europa dos povos dende o punto de vista tamén dunha nación que somos, dunha nación sen Estado, unha Europa que recoñece esa pluralidade nacional interna, ese internacionalismo aberto que temos tamén entre as nacións que compoñen Europa, pero tamén ese outro eixo que sería o eixo social, o eixo da cidadanía, da liberdade, do pluralismo, da igualdade, da ética, esa forma de facer política que, dende a presencia do BNG no Parlamento Europeo, fixo que o escano do BNG non fora un escano calqueira, é o escano de Galiza. Conseguimos que a nosa presenza aunara que Galiza estivera representada no Parlamento Europeo. E iso non o pode decir todo o mundo, non o pode decir nin o Partido Popular, nin o pode decir o Partido Socialista, nin tampouco o pode decir Esquerda Unida, por exemplo. Por que? Porque o noso escano débese á cidadanía galega, débese aos sectores productivos galegos, débese a cuidar este medio ambiente, débese a defender que Galiza ten que ter presenza na Unión Europea. Pero ao mesmo tempo, dende esa perspectiva nacional, e, ademais, vou poñer un exemplo despois, tamén está a perspectiva de esquerdas que defende un escano deste tipo, que nos opoñémonos a unha idea de construción europea que recorte dereitos sociais, que faga políticas de austericidio suicidas como está facendo, que recorte os dereitos das persoas traballadoras, que chegue a non crear esperanzas para a mocidade e que este baseada fundamentalmente nun eixo monetarista e non nunha verdadeira economía creadora de emprego. E, polo tanto, esa forma de crear unha Europa diferente, outra Europa posible, pero mesmo ao tempo, dende un punto de vista galego, creo que levamos moi ben, porque cada vez que había unha intervención do BNG no Parlamento Europeo, todo o mundo sabía
xa antes incluso de que se fora a falar, que se iba a falar de Galiza. Pero ademais, facendo, por exemplo, nun debate sobre vivenda social, falabas dos casos de desahuciamentos e toda a problemática que houve no Estado, pero aplicando tamén o caso galego, porque, por desgraza, aquí había tamén, ou hai moitos casos. Cando se falaba dos dereitos dos consumidores, pois falabas das preferentes dos casos galegos, que non son un, senón moitos miles. Cando se falaba de medio ambiente, cantos casos de medio ambiente. Falemos da política medioambiental europea para os vindeiros 6 anos, pois, que quere Europa para a política forestal? Casos dos incendios, nada máis. Hai que ver estes días como arde ese Monte Pindo ou como está ardendo pois, o noso país. Sempre facíamos sobre o exemplo, e sempre facemos sobre o exemplo do concreto trasladado ao universal. E eu creo que con esa idea, e polo que todo o mundo sabía, primeiro con Camilo e despois con Ana, que ese era o escano de Galiza. Entón viña pois, moita xente de Portugal, de Alemania, moitos compañeiros, colegas deputados. Sí, a deputada de Galiza. Calquer comisario sabía que era a deputada de Galiza. Non había unha asociación a España. Se supone que molestaría no PP, no PSOE, pois, claro. Algúnha xente, ao mellor máis progresista do PSOE, seguramente non, porque tampouco se metían. Algúnha xente máis españolista do PSOE, por suposto que molestaba. Algúnha xente do Partido Popular molestaba moito. E ademais víase no ollar e na actitude de pensar que por ser pertencentes a un Estado grande, a un Estado que parece para eles na súa concepción que unipolar, que non tiñamos dereito a estar ali os representantes das nacións en Estado. E tiñamos o mesmo dereito, porque a democracia o que posibilita precisamente é que as minorías teñamos tamén representación cando os sistemas electorais permiten, porque a un deputado do PP que vaya no posto número 20, pois non ten moita campaña electoral que facer, pero resulta que o BNG para ter un escano non só ten que ir coaligado con outras forzas, como foi anteriormente, até agora, nas vixentes, neste vixente período parlamentar, senón que, ademais, non só esa dificultade electoral, senón que, ademais, ten que compartilo. Cando, ao mellor, estes outros representantes dos partidos grandes poden pasarse ali a vida pois defendendo unha iniciativa. Nós estamos no 4º lugar da Eurocámara do Estado español en canto a actividade parlamentar en 1 ano e medio. E hai representantes que levan dende xuño de 2009 pois o mellor con un 5% de actividade comparativa coa nosa. E non digo porque as cifras sirvan para decir este traballou máis, esta traballou menos, non, é que son evidencias de que a nosa intención de estar no Parlamento Europeo para defender o país acabou convertindo que o escano do BNG sexa o escano do povo. Bueno, hai xente que di que o PP, tanto o PP como o PSOE, consideran o Parlamento Europeo como un cemiterio de elefantes, non? Por iso non abordan unha actividade como pode... Sí, as dúas iniciativas de Maior Oreja, por exemplo, dúas fixo en toda a legislatura. Maior Oreja, Antolín Sánchez Presedo, Carmen Fraga, bueno, en fin. Ti, ademais de secretaria de Política Internacional do BNG, da Executiva e europarlamentaria, como, bueno, ostentando estes cargos, supoño que tes un coñecemento profundo, amplo, de detalle, da política internacional a nivel de nacións en Estado. Mesmoamente acabas de chegar de estar presente na Diada de Cataluña, non? Que nos podes comentar un pouco tamén que tal foi, que perspectiva tes daquela situación, non? Pero que, digamos que por ti pasa, agora nestes momentos, todas as relacións internacionais, a política internacional que se poda trazar desde Galiza, no resto do mundo e especialmente nas nacións en Estado. E neste momento actual que atravesamos, con nacións en Estado con claras aspiracións a alcanzar a soberanía, que perspectiva tes ti a respecto de si se pode importar algún tipo de actuación ou de acción política no noso país? A ver, nestes momentos está claro que a actual Europa non está dando unhas respostas ás nacións en Estado, non hai fenómenos latentes que teñen que ver moito co tema da democracia. E refírome a isto porque creo que é importante. Nos Estados membros dentro da Unión Europea, porque ao final hai que lembrar que a Unión Europea desgraciadamente é a suma dos Estados membros. Nos queríamos que fora unha Europa dos povos, pero é a suma dos Estados membros, Estados que en moitos casos son moi centralistas, e tamén na medida que recoñezan maiormente a pluralidade interna,
hai maiores doses de democracia. No caso de estados como o Estado español, que non recoñece ben, nen mal, nen nada, a pluralidade nacional interna e a diversidade nacional que temos, pois hai un conflicto, e hai un conflicto que ademais crea incomodidade. Nós somos incómodos para o Estado español nestes momentos, os galegos, os vascos, agora, pois, imagínate ese 1.600.000 de persoas manifestantes nas terras catalanas. Son incómodos porque hai un ollar internacional, hai un ollar do mundo que está observando estes procesos. O pobo escocés é incómodo tamén. As reivindicacións de Gales tamén son incómodas, ainda que non teñen mellor a consistencia ou a envergadura, si a consistencia, pero non a envergadura que pode ser todo o proceso de consulta en Escocia. Entón, Europa tamén está ollando eso, pero tamén ve como hai fenómenos reduccionistas de algúns dos Estados membros. E o Estado español é tremendamente reduccionista, aislacionista, chauvinista. E eu quero reivindicar ese valor que teñen hoxe en día os movimentos nacionalistas emancipadores, que defendemos a pluralidade, que defendemos a diversidade, que defendemos facer a política dende un punto de vista ético e humano, e, sobre todo, que defendemos que os dereitos colectivos dos povos son dereitos que teñen que ser recoñecidos, que teñen que ser amparados, que teñen que ser protexidos, e non que teñamos que estar reivindicando sempre pois polo feito de que teñamos que estar proclamando constantemente que somos nación. Que pide o pobo catalán hoxe? O pobo catalán pide algo tan básico como o dereito a decidir. O dereito a decidir. Cada un na súa casa decide pois cando se ergue, como se viste, a que hora sae, dependendo do traballo. É dicir, o dereito a decidir empeza individualmente, pero ese dereito a decidir tamén ten unha dispersión ou unha amplitude que é colectiva. E nesa colectividade, que no caso catalán está profundamente concienciada, outro día en Barcelona víase como ademais era xeracional, transversal, cívica, plural, festiva mesmo, non? E como se ve, pois, dende meniñas e meniños a persoas de avanzada idade participando ali, seguramente de casi todas as ideoloxías, menos as máis conservadoras de Cidadáns ou do PP, seguramente, non? Entón, eu vexo que ante esa realidade hai moito que decir, e hai moito que expresarse, hai que tecer alianzas con estas nacións, outras nacións en Estado, e creo que o que está vivindo Cataluña co seu dereito a decidir, e sabémolo moi ben, porque formamos parte da mesma coalición que Esquerra Republicana nas pasadas europeas, sabemos que hai un fenómeno ilusionante que motiva de xeito transversal a todo un país. Que poderíamos importalo para aquí? Claro, son realidades moi distintas. O gallá poderamos ter unha cidadanía máis concienciada co tema nacional, eso construíse cada día. Hoxe en día non a temos, hai que ser tamén realistas, pero dende o BNG inmediatamente teremos esta manifestación pola soberanía. Queremos tamén construir esa nova sociedade, dándolle o valor que ten o feito de ser unha nación, o feito de avanzar na vontade política e de construir, de administrar os teus recursos, e de sentirte con orgullo de ser unha nación en Europa e no mundo. E sobre o que comentabas, xa tamén por rematar con esta idea, nós temos unha profunda vocación internacionalista. Non somos un nacionalismo aillado que só fala entre el, nós somos profundamente internacionalistas. A proba é que, por exemplo, no escano do BNG no Parlamento Europeo, a proba é que estivemos con todos os movimentos de outros povos que por ali pasaron, dende o povo kurdo, o povo palestino, o povo mapuche, estivemos co povo saharaui, estivemos tamén defendendo dereitos e liberdades de colectivos e de persoas de outras nacións, xa non só dos povos oprimidos, senón de outras nacións que están tamén sufrindo un grave problema de dereitos humanos, de ataque aos dereitos humanos. Nós temos unha clara conciencia de esquerdas e da defensa dos dereitos humanos en toda a política internacional que facemos. E, sen dúbida, o Parlamento Europeo é un lugar no que se fai política internacional. Hoxe en día é unha cámara de proxección para o nacionalismo galego única neste momento, porque eses povos que veñen, a semana pasada estiveron os movimentos da esquerda de Honduras, que agora vai ter eleccións, por ali pasaron
todos os movimentos da esquerda latinoamericana, nos estamos sempre en reunións permanentes, e por ali pois pasa moita xente que ven a tecer alianzas, porque eu creo que dende esta visión dos dereitos colectivos, pero tamén dende esa visión da xustiza social, estamos tecendo alianzas entre movimentos políticos sociais europeos, tamén con outras partes do mundo, e tamén nos agradecen dende moitos lugares. Ainda me lembro a chamada do gabinete do presidente Evo Morales cando defendimos ali no Parlamento Europeo a retención que sufriu polo caso Snowden, por exemplo. Si, parece obvio que sería interesante que houvese continuidade no labor no Europarlamento por parte do BNG. O que pasa é que agora mesmo, falando de ritmos, agora mesmo o BNG non ten o patrimonio, digamos, do nacionalismo. Existe un panorama un tanto fragmentado, non? Que perspectivas existen daqui a maio, que son as eleccións do Parlamento Europeo? 25 de maio. 25 de maio. De conformar unha candidatura galega, de que esa candidatura galega, ou polo menos articular unha base ideolóxica ou reivindicativa, e a partir de aí poder negociar con outros partidos ou forzas políticas de Cataluña ou do País Vasco. Nestes momentos, ti que perspectiva tes sobre esas estado de situación? O BNG lanzou unha idea moi clara sobre o que van ser as vindeiras eleccións europeas e sobre a necesidade que hai. Sí, hai aproximadamente unha semana aprobouse no Consello Nacional unhas directrices para a concurrencia do BNG ás vindeiras eleccións do 25 de maio de 2014 cun obxectivo moi claro, que Galiza teña representación no Parlamento Europeo para defender os temas que afectan ao noso país, que esa presenza de Galiza no Parlamento Europeo sexa unha presenza dende o punto de vista nacional e da esquerda, dende o punto de vista do que representamos tamén no nacionalismo do BNG, que é unha óptica nacionalista de esquerdas fundamentalmente, pero tamén unha visión de mudar esta Europa, de que esta Europa non nos vale a día de hoxe, non lle vale a Galiza, non é que non nos valga simplemente o BNG, é que non lle vale a Galiza. Vémolo no caso do sector naval, vémolo na pesca, vémolo no desemprego xuvenil, vémolo na emigración, vémolo no sector agrario, no sector agrogandeiro, como está, cando se rematen agora en 2015 as cuotas leiteiras, por exemplo, vémolo na política industrial, vémolo na política medioambiental, pero sobre todo vémolo no recorte de dereitos. Isto xa non é unha Europa social, isto é unha Europa social, asocial profundamente. Entón, a gravedade do momento a gravedade do momento chama... Pero as posibilidades de articular esa candidatura, de que ti, por exemplo, non sei se estarías disposta a encabezar esa candidatura. Eu non son quen para falar destas cuestións, quero decir... Pero personalmente, eu non son quen para falar desta cuestión. Outros 5 aniños, quero dicir, non son quen para falar desta cuestión. Eu sei que o traballo que fixemos foi un traballo con paixón, un traballo con ilusión, un traballo con convencimento, e esa é a obriga de calquera representante do BNG en calquera parlamento, e iso é o que tratamos de facer. O que estamos construindo agora non se trata de que unha persoa vaya ou vai a outra, non, trátase dun proxecto nacional, de que Galiza teña representación no Parlamento Europeo, e para iso estamos facendo tamén un chamamento a outras forzas nacionalistas para concurrir xuntos ás eleccións do Parlamento Europeo. Esa concurrencia dunha alianza galega, dunha plataforma galega, dunha candidatura galega, non é un tema que vai a ser simplemente un capricho. Eu creo que é un traballo a medio prazo para o que é a unidade de acción do nacionalismo, para traballar nun frente común, precisamente nesta Europa que queremos mudar, dende o punto de vista de que Galiza teña unha maior representación no Parlamento Europeo, pero eu creo que fundamentalmente trátase dunha cuestión de responsabilidade. A día de hoxe, tal como está a situación, creo que sería moi difícil de explicarlle á cidadanía galega que pensa en clave nacionalista non ir xuntos. Mentras o mellor, pois... Crees que o electorado entendería que non se chegasen a acordos para creo que non, porque se dividiría o voto e, polo tanto...
E a responsabilidade sería das partes involucradas. No caso do BNG estamos facendo ese chamamento precisamente para configurar unha candidatura común galega, nacionalista galega de esquerdas ao Parlamento Europeo, que creemos que é fundamental. Xavier Vence, pois xa o dixo públicamente moitas veces, como novo portavoz nacional do BNG, que estamos traballando por esa idea común, ao marxe da nosa propia intención de querer concurrir ao Parlamento Europeo como BNG, non? Estamos poñendo eso en segundo lugar para tratar de construir esa candidatura común. Eu creo que estamos facendo un esforzo tamén de humildade, non? E un esforzo de chamamento solidario, de irmandade, un esforzo de falar con sinceridade con outras forzas políticas, tanto nos 2 pasados meses, e agora faltan unhas reunións para voltar a falar o tema, para concretar, e o gallá se poidera producir, dende logo, a moitos de nós que tamén vimos como moitas persoas amigas, e moitos compañeros e compañeras agora forman parte de outros proxectos políticos, pero somos persoas ao final, somos compañeros posiblemente de defender tamén esa idea de nación e de construir unha Europa diferente. Creo que teríamos a oportunidade de xuntarnos con unha idea común que é presentar unha candidatura galega ao Parlamento Europeo cun fin que ilusionaría a moitísima xente, que voltaría mellor a recoller esa xente que xa non está hoxe nin no BNG, nin está en Anova, nin está en Compromiso por Galiza, nin está noutros movimentos. É dicir, hai xente que está na casa, e no momento en que demos un sinal de unidade de acción, hai moita xente que vai seguramente a voltar a votar ao nacionalismo galego organizado, xa sexa nunha ou noutra formación política. Eu creo que hai que ter unha grandeza de miras neste momento para tratar de construir un proxecto que aglutine esa idea de querer defender eses 2 intereses. Unha visión dende a esquerda transformadora que quere nestes momentos construir unha Europa diferente, que esta Europa do capital e esta Europa neoliberal non nos vale, pero tamén unha visión de que Galiza ten que estar naquel Parlamento, porque debátense moitos temas que nos afectan no día a día, e ten que estar naquel Parlamento non dividida, ten que estar unida, e ten que estar cunha forza da idea de nación, porque os cataláns para iso teñeno moi claro, eles ali están sempre traballando polo mesmo fin, hai organizacións políticas que posiblemente poderían concurrir soas ao Parlamento Europeo e non queren, queren construir e traballar comúnmente, chámense dos movimentos vascos ou chámense tamén dentro da propia Cataluña o esforzo que está facendo a Esquerra tamén de chamamento a outras forzas políticas na propia Cataluña. Polo tanto, nós creemos no BNG nestes momentos e nesta dirección nacional que temos que facer un esforzo enorme de trasladar esa idea de construir unha candidatura galega ao Parlamento Europeo e esperamos tamén recibir esa resposta das outras forzas políticas para dialogar, para ter un diálogo entre iguais, para poder... Falamos BNG, Anova, Compromiso por Galicia. Obviamente o BNG desbota calquera posibilidade de integrar nesa candidatura a Esquerda Unida. A Esquerda Unida non ten nada que ver, por exemplo, con Iniciativa per Catalunya, els Verds. A ver, o que se trata fundamentalmente, así foi aprobado no Consello Nacional do BNG, o que se trata é que nós estaremos dispostos a concurrir ás eleccións europeas con quen queira defender a Galiza como nación, con quen queira defender con todas as organizacións políticas que queiran defender unha Europa dos povos, que queiran defender esta diversidade plurinacional, que vemos que non está recoñecida nesta actual Europa, e aí hai que ver que forzas políticas defenden eso ou non. Podría contar varias anécdotas sucedidas no Parlamento Europeo sobre o que defendemos uns e outros, sobre o que defende a Alianza Libre Europea e os partidos que integran, é dicir, os partidos nacionalistas que integramos a ALE, que neste caso somos o BNG, somos Esquerra, Euskal Kartasuna, Eralar, o CHA, o PSM de Mallorca. Esa visión nacionalista de esquerdas profundamente non a teñen moitas veces
nos partidos da esquerda tradicional, non teñen esa idea do respeto da plurinacionalidade ou mesmo do respeto das minorías. Nos, dentro da Alianza Libre Europea, formada por máis de 40 organizacións políticas de toda Europa, de nacións sen Estado de toda Europa, temos distintos niveis, non? Hai quen quere moita máis soberanía, quen quere máis autonomismo, quen quere máis autogoberno, tes distintas escalas, hai quen se define como nación sen Estado, quen se define simplemente como nación, quen se define como rexión, pero nesa diversidade tamén de diferencias, porque non é o mesmo, o mellor o que sinta neste momento unha organización política como a UDB en Bretaña, que é o que pode sentir o mellor o BNG, nesa diversidade, temos todos e todas un sentimento común que é a idea da construción nacional dende o punto de vista das nacións e da Europa dos povos. Moitas veces, cando falas con eurodiputados e eurodiputadas colegas de algún Estado membro, tampouco hai que ir moi lonxe, a idea nacional está de forma secundaria, e iso veuse cando, por exemplo, no Parlamento Europeo, no recoñecimento da lingua catalana e da lingua vasca, do euskera, cando se debate na mesa do Parlamento Europeo, non houbo soporte dunha forza que se di tan progresista como pode ser o Partido Socialista Obrero Español ou mesmo Esquerda Unida. Entón, nos momentos de que hai que dar a cara en temas que son realmente identidade dos povos, resulta que van e votan ou non apoian ese tipo de propostas. Eu creo que as cousas tamén hai que chamalas polo seu nome. Moi ben. Os dous anteriores convidados a este programa, tanto Antón Bamonde como Francisco Carballo, comentaron sobre esta cuestión que era inexorable a necesidade de chegar a acordos, de que o nacionalismo galego tecera unha serie de complicidades, de traballo común sobre unha base. Incluso se chegou a afirmar que era unha gran oportunidade esta das eleccións europeas. Pero incluso convidados de outras forzas políticas, concretamente de Compromiso por Galicia, comentaron aquí que ti podía ser unha persoa ideal que nuclease unha candidatura galega, que o saibas. Entón, iso, bueno, supoño que teredes que ter esas conversas para chegar a acordos. Non se centra, isto vai máis alá das persoas, non? Eu agradezo os comentarios de todo o mundo e as boas palabras, non? E sobre todo, sempre de agradecer que se agradece o traballo, porque o noso traballo foi un traballo feito para todo o país, non foi un traballo, por suposto, dende a óptica do BNG, dende a óptica de nacionalistas galegos, pero foi un traballo feito para todo o país, que ao final ten beneficios para todo o país. E é máis, cando rematamos o escano, houve un agradecimento público a todos os votantes, a todas as persoas que nos deron o seu voto no 2009, a todas e a todos os militantes, pero tamén os non militantes, os que foron militantes algunha vez e que agora están noutras organizacións políticas, porque tamén foi xente que confiou nese momento no que era esta representación de Galiza. Todo eso, efectivamente, é de agradecer, pero isto trascende a idea persoal, isto trascende que sexa unha persoa ou outra, non? Eu creo que hai que ir moito máis alá, que hai que pensar novamente en clave de país para que o escano do nacionalismo galego no Parlamento Europeo sexa o escano de Galiza. E con maior unión vai haber, dende logo, máis representación, vai haber, se agora tivemos un ano e medio, seguramente teremos moitísimo máis tempo, e non só iso, senón tamén é a idea de cara ao propio país, de superar as diferencias, de traballar con humildade, de traballar con diálogo e de pensar que hai que ir máis alá o mellor das ambicións persoais ou das cuestións que podan ser esta organización ten máis protagonismo ou esta outra ten. Eu creo que hai que construir realmente unha clave coordenada de pensar que é o que precisa Galiza no Parlamento Europeo, porque vemos que hai outros movimentos que están uníndose no resto de Europa. Creo que neste momento de gravísima crise en o que o país está infrarrepresentado pola falla de defensa política que ten este goberno isolacionista e xovinista do Partido Popular, tanto aquí como en Madrid, a Bruselas trasladan esas mesmas ópticas, pois que temos que tratar de superar esas posibles diferencias,
diferencias e traducir esas diferencias en posibilidades, en unha construción positiva de que, de verdade, temos unha oportunidade diante de nós. Pois, efectivamente, ti, Ana, o BNG ten traballado ali en Bruselas levar a voz de Galiza o sector lácteo, a minaría, o problema da megaminaría, o tax lease, múltiples frentes nos que ti estuveches sempre dando a talla. Entón, finalizamos un pouco con esa reflexión que acabas de facer ti, non? De superar as diferencias, traballar humildemente, primar, sobre todo, o diálogo entre as distintas forzas políticas. E sobre todo outra idea, que creo que é fundamental neste momento, ser ponte da cidadanía galega. Que nós, a través dese escano, neste caso foi o escano do BNG, pero esperemos que sexa o escano do nacionalismo galego alá, que sexamos a ponte para trasladar todo ese tipo de inquedanzas, para seguir sendo a referencia de todos estes movimentos, non? Igual que levamos as persoas afectadas polas preferentes, aos movimentos ecoloxistas que foron levados... Sí, bueno, eu estuve con vos ali polo tema da minería contaminante, que de feito fixemos incluso preguntas parlamentarias con outros deputados tamén de outros grupos políticos. E trasladar que o escano e que os parlamentos non teñen que ser lugares estancos, senón teñen que ser lugares participativos e que sirvamos de ponte. Preguntábame un xornalista cando rematei o escano: e logo, estás triste? Estalo levando mal? E dixen, non, porque a mí non me afectou nada, no sentido que tes que ver que é unha etapa de continuidade na vida, que por deixar un cargo ou por deixar unha representación non quere dicir que non sigas traballando. E máis, nós seguimos traballando no Parlamento Europeo para defender e continuar defendendo até o fin da legislatura os temas de interés galego ali, no marco da nosa coalición Europa dos Povos, e fundamentalmente que percibir esa idea, que a política ten que ser feita de outra maneira, que esa desafección política que hai hoxe en día na cidadanía hai que cambiála nunha maior afección, pero tamén nunha maior afectividade pola política, facendo política de xeito honesto, facendo política de xeito ético, reivindicando tamén que o valor da política é traballar para a xente, que non é para traballar para un mesmo como fai algún e algunha, e, dende logo, dándolle o valor que ten de construir, de facer, e de querer mudar as cousas, que é o que queremos, mudar Galiza, pero tamén mudar esa Europa antidemocrática para unha Europa moito máis democrática e que recoñeza esa pluralidade nacional interna que temos nas nosas nacións. Bueno, pois foi un placer contar contigo, Ana. Agardamos poder facerche outra entrevista a partir do 25 de maio, cando sexas outra vez europarlamentario. Para mí foi un verdadeiro placer poder estar e, sobre todo, tamén contribuir a este proxecto novo de Irmandade TV que lle teño moita estima, non? Bueno, a ver se o 25 de maio seguimos existindo. Bueno, cara a audiencia, pois máis nada, agardamos que tivese interese para vos esta entrevista e convidarvos ao seguinte programa. Moi boas.